Máis de 1000 mariscadores permanecen en terra por mor dun episodio de toxina lipofílica que afecta a ría de Muros Noia. As primeiras analíticas arroxaron un resultado de 123 puntos, apenas por riba do límite que está en 120. Sen embargo, as análises posteriores confirmaron o avance da toxina, polo que previsiblemente o peche se prolongará unha semana como mínimo. Onte o luns mandamos a Migues Muiños de Vigo, tamén a empresa privada, esa dou 261, na zona 2 e na zona 3 183. E, bueno, sube moitísimo, o cal se foran o lunes tiñanos que tirar todo ao mar, por iso é mellor prevenir. E, bueno, desde Intermar tamén mandamos onte, xa cerraron os bancos, e, bueno, agora hoxe mandamos tamén ao Grove, porque hoxe non traballa Migues Muiños, mandamos ao Grove, a Antonia, a analizar, pero eu penso que toda a semana non vamos poder ir ao mar. Ojalá que o luns xa desapareza todo, pero polo que me din os biólogos, que é bastante agresiva a toxina que hai, e que incluso que sube de repente, é mellor estar quietos hasta que baixe bastante, vamos. Para a confraría, o peche non podía chegar en peor momento. Hai 2 semanas, os mariscadores volvían ao traballo constatando a abundancia de marisco e os bons prezos, chegando o berberecho a 17 euros o kilo. Estábase facendo un bo xornal, os precios bastante bons, e, bueno, a xente estaba contenta, e, bueno, tamén, bueno, pero a toxina dá un pouco ao traste, non? Pero, bueno, a ver se tarda só unha semana, ojalá que non dure moito, e, bueno, seguir traballando hasta finales de marzo, e, bueno, a ver se rematamos a campaña ben. No caso de prolongarse o peche máis aló dunha semana, a Xunta Xeral non descarta alongar a campaña ata mediados de abril.